Demostrarei que Son Goku non é máis forte que a min. Ainda non dixen a miña última palabra. Papá, ten coidado! Non te preocupes, sei a quen me enfronto, tranquilo. Perfecto, aí ven outro imperio. Terei que me liberar de... ¿Qué? ¿Acabaches? Parece que sí. Ao final resultou máis fácil do que imaginaba.